trouxemos tamén todas estas edicións deste Cibergal. Tamén, ademais desas ferramentas para combater eses ataques, pois cales son eses riscos, eses ataques, os que están detrás do uso da tecnoloxía. Non do uso, senón do mal uso da tecnoloxía, das redes sociais, en fin, da lo que é habitual no noso día a día. Esa escenificación dunha situación que se pode producir en calquera momento, en calquera día, calquera de nós, van nos a traer aquí a este escenario e a este auditorio, non só no escenario, os alumnos e alumnas da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, da ESAD, a través dunha obra de teatro deste ano, deixa ben claro no seu título do que vai falar. Chámase Viral. Todos sabemos o que facerse viral, entendo, todos vos sabedes e queredes moitas veces facerse viral, ese contido nas redes que ten un alto número de likes, unha gran interacción, moitos comentarios compartidos, pero cales son as consecuencias de facerse viral, de que un contido se faga viral nas redes sociais? Son máis negativas, máis positivas? Un pouco de silencio, por favor. Dicía eu, máis positivas, máis negativas, esas consecuencias poden ser máis ou menos igual. Son dúas caras dunha mesma moeda que todos a día doxe, os que interactuamos, os que estamos nas redes, coa tecnoloxía, levamos con nós. Este vai ser un texto, este viral, de María Francelina, está inspirado noutros de Nando López, Eloi Moreno. E vou pedir, por favor, insisto, vou ser un pouco pesada, pero é que temos que ter moito silencio aquí para poder ver, desfrutar e gozar desta obra de teatro que sempre nos abraia, sempre nos gusta ter aquí a eses alumnos da ESAD. E se hai alguén que teña cousas nas escaleiras, vexo que non, pero cuidado porque tamén se van a facer uso delas, así que para ninguén tropece que non haxa ningún percance. Non sei se está todo preparado para que comece esta representación. Eu coido que sí. Está listo todo? Non? Non sei se máis tempo precisan para ver e gozar deste viral. Temos que preparar todo, tamén o entendedes. Convertir este escenario nun escenario dunha obra de teatro que non é algo doado. Veña, un poquinho máis de paciencia. Está todo preparado xa para gozar deste viral, que é unha situación que probablemente poidestes vivir algúns de vos no uso das redes sociais. Esa parte que moitos queren, pero que despois tamén pode ter as súas consecuencias.
Boas. Chámame Antón e teño 17 anos. E hai 3, eu non tiña teléfono móvil. Meus pais dixeronme que ata que chegase o bacharelato, nada de nada. Menos mal que me tiña a min. Cando tiñamos 14 éramos superamigos. Sí, Alejandra e Maiseu coñecémonos dende... Hai moito, sí. Eu sempre xoguei ao fútbol. Mellor cae. Sí. A que sí? Que sí, Alejandra? Antón ia ver meus adestramentos de fútbol. E algúns partidos tamén. Ali ocorreuseme a idea. Ocorréusenos. Mais a min que a ti. Non se pode medir iso, Suso. Claro que se No, pode porque medir iso. mídese que- Marucha, está Marucha, que é unha bella. Suso Piñeiro. Maruxa Garaboa. Sí, bueno, foi un pouco idea de todos e todas. Pero a que che prestou o móvil fun eu. Certo, eu ia ver os adestramentos de Alejandra e así podía empregar o seu móvil. E ali, nun partido, ocorréuseme que te fixeses un perfil falso para poder contactar co resto. E a min ocorreuseme o nome. En internet, sen un bo nome, non és ninguén. Non podía empregar o nome Antón López. Meus pais están a bichar as contas dos meus compañeiros, mesmo agora que teño 17. Vaya o tema, Antón, que te desvías. Vas a contar xa o tema da foto? A foto dos 3.000 likes. Que forte. Flipas. A ver, que non foi para tanto, o tema da foto foi o de menos. Nese perfil falso subín unha foto que saquei un día calquera de Choiva, no patio do Insti. Había unha luz fermosa e quería captar un arco da vella que saía do Que tronco pesado dunha coa da árbore. foto, que eso foi o de menos. O que petou o Instagram foi a canción que fixemos Antón e Maiseu. Alba. Eu grabei o tema. A verdade é que lle saí un tema. Fixemos unhas barras guapísimas. E Iria meteulle uns sonidos, uns beats, foi épico, chaval. A publicación final consistía dunha foto no patio. O tronco, alguén ao fondo, a choiva, o arco da vella e uns versos do tema escritos. E a música que acompañaba o post era un anaco da canción cantada por Alba, Iria e Maiseu. Todo con meu móvil. Publicado con nick do Rei da Noite. Flipas. 3.000 likes en 2 días. Todo o mundo canturrexaba a canción. No autobús, na clase. E fixose famoso. Antón, que non era ninguén. Ei, Pero bueno, quiso vir a tele todo e un influencer tamén. Escribiulle Batial. Fíxose viral. Moi viral. Moi viral. chegou o rei León, o nome Antón. Oh, yeah. Eu, porto a coroa. Poño aquí a correa. Bueno, pois o primeiro día estaba super nerviosa. Agora ben, moi ben a verdade, pero o primeiro día... Dábame vergoña que me vise tan mal, sen dormir e en pixama, porque veu a miña casa. Entrou sorrindo, moi alegre, e sentouse ao meu carón. E estivo un rato explicándome que era unha psicóloga. Para que servía, como podía axudarme? Eu iso xa sabía, así que non lle prestei moita atención. Ata que me preguntou, tes algunha dúbida? Sarela, tes algunha dúbida? Non estou tola. Arrepentíme de dicirlle aquilo no momento. Pero ela seguiu ali, sonreindo, divertida, en silencio. Xa sei que non estás tola. Nós, os psicólogos e as psicólogas, tamén tratamos a xente normal. Moi normal. Por iso non te preocupes. Pois entón eu son normal. Así. É como de normal. Normal. Moi normal. Xa me ves. Eu quería dicirlle que era normal. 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 Que non era nin tan alta como Pepa Xirafa, nin baixiña como Raúl o Hobbit, nin fraca como Pedro Fideo.
pero non lle dixen. Penseino, pero non lle dixen, porque todos sabemos que iso dos motes non está moi ben. Entonces é normal que fago eu aquí. Fíxeme viral. Vale, entón aquí, como vai isto? O sea, toulle aquí, Quita. Se non sabes, quita, concho, entón. Tíos, mirad a publicación da canción. A canción, entra, abre aí. Abre Moitísimos comentarios. Mira os comentarios. Le, mira, vístelos. Vistes os comentarios da canción, os comentarios. Mira, le. Pedrito 010, encántame a canción. Vale. Que máis? A ver. Buah, temazo. Bueno. Vamos. Seguide. Sen máis. Bueno, non pasa nada. Epa, xa temos 25 likes. Vale. Xa Don Naruto dice, sube a Spotify. Vale, guai, hai que ver como se fai iso, pero... Eu teño un primo que sabe. Que iso do fondo? Puras barras. 86 likes. Vale, que máis? Que nos facemos virais, xa veredes. Hai unha nena chorando. M. Rajoy, a canción Sen máis, a rapaza chorando dalle o toque. Pavlovskis. Hostia, quen é esa tía? Que tía? Abre aí a foto. Pez del Fornite. Creo que vai ao meu instituto. Pregúntame como se chama. Sabela? Ai, sí, Isabela Iglesias. Sabela, a da outra clase, a que está sempre chorando. Xa sei que é. Da canción que máis din. Tun sahur. O da pava é a posta ou sinxelamente gilipollas. Pero está de lo vendo, que leva subido como media hora e temos 250 likes. Suso Lomillo. A chorar a Cangas. Suso! Vale. Mirad a captura que vos mandei. 450 likes. Emoji calavera, emoji calavera, emoji calavera. 600 likes. Estámoslo petando. Juanito Machomén, xusto onte deixamos de chorar no patio. Eu, en serio, estou flipando. Temos 600 likes. Conquista Gatita 69. Puta victimista. Tíos, que temos 1200 likes. Se en vez de chorar tanto, ensinaras máis as tetas, triunfarías. 1500. 4 letras. 2000 likes. Báixate da vida. 2700. Que morra xa, que pesada. Mátate, zorra. Buah, tíos, estou flipando. Temos 3000 likes. Un de cada 5 nenos e unha de cada 7 nenas están implicados nun caso de ciberacoso. Como estás, Xosé? Ben. Ben. Bueno. O 22% de alumnado entre 12 e 16 anos afirma ser víctima frecuente de insultos. Un caso de actualidade é o de Sandra Peña, unha rapaza de tan só 14 anos, que despois de moito tempo sufrindo abuso escolar non puido máis. É que non quero que me chamen así. É que ese non son eu. Ese non é o meu nome. Só é un xogo. Subes unha foto a Insta e pides que che comenten nela unha palabra. Unha palabra. Non pasa nada. As palabras non son máis ca iso. Ao principio non doe. Incluso che fai graza. Eu fun de Insta en Insta comentando nas fotos dos demais. A palabra que se me ocorrera. Tentando de ser graciosa e riquiña. Toda a miña clase participou. E medio instituto. Logo o xogo comezou na clase. Unha palabra que sae da foto e que aparece na túa mesa ou na pizarra ou que cha din no patio. Unha palabra que comeza a sinalarte. Puta. A puta. Pero non pasa nada, non? As palabras non son perigosas. Son inofensivas. Moi falsos. Ata que comezan a definirte.
É que ese non é o meu nome. E dende que teño 6 anos na miña casa escoito a todas horas. Campión. Son o seu campión. No Facebook dos meus pais só hai fotos miñas nos partidos, nas entregas de medallas, pero nunca hai fotos cos meus irmáns, cos meus amigos, con cenas familiares, eu que sei. Iso me chaman polo meu nome dende a rabia. André, cala. André, xa está ben. André, xa pasou. André, pa tua habitación, André, xa está! Non podo vestir como visto. Non podo pensar como penso, non podo camiñar como camiño. Todos os malditos días que pasan lista na clase, eu só quero berrar que ese non é o meu nome. Que só quero cambiar no DNI. Porque eu sei perfectamente quen son. E ese non son eu. Calquera día estoupo. Ese non é o meu nome. Eu non son a puta da clase. Nin eu son o seu campión. Eu non son Carlos, son Esther. Un xogo non me define. Un deporte non me define. Uns xenitais non me definen. Eu non son unha palabra. Nin un meme. Nin un reel, nin un mote. Hola, que tal? Como estades? Hola. Eu son Saida. Na miña clase coñécenme como a Chapona. Sí, aquí mesmo, a Chapona. Hola. Pero que non me importa, porque Chapona significa persoa que estuda moito e que se distingue máis pola aplicación que polo talento. Iso que quere dicir? Pois que os chapóns se esforzan moito. Nos esforzamos moito. Por exemplo, a tecnoloxía é cousa de chapóns. Os GPS tamén. As consolas, chapóns. Internet, os avións, cousas de chapóns. De xente que realmente se esforza. Os que están todo o día aí tirados, enganchados ao móvil ou mirándose ao espello, eses non vos van a axudar nun hospital cando teñades un accidente ou cando un parto se complique. Imaginades que pasaría se o día que precisedes axuda a persoa que vos ten que axudar lembra que cando erades pequenos vos a insultabades? Vos mofabades dela por ser o chapón da clase? A mí xa non me importa. Xa son maior. Pero aproveito que hoxe vimos aquí para falar en nome de todos os chapóns e chaponas do mundo. Parade xa! Ningún meme máis, ningún insulto, non nos sinaledes. Pedídenos axuda, sede listos. Xuntádevos, seredes máis fortes. E non vos quededes en silencio. O silencio non axuda. Os que non dicides nada, sodes os peores. Hostia, mira que atardecer. Sí, que bonito. Veña, unha foto para o Insta. Na, un selfie. Veña, va. Pois hai. Etiquétame, Sí, xa vou. Mira, outra vez a foto viral esa. Mima. E cada vez ten máis likes, Sí, non hai dúbida. E o perfil é falso. Sí, ninguén sabe quen pendurou a foto. E como a canción ten autotune non se recoñece quen canta. Non. Ai, fíxose moi viral, sí. Pero ninguén sabe quen é. Supoño que logo de ver o que lle pasou a Sabela, o que fixe a publicación e os que fixeron a canción preferiron seguir no anonimato. Pois que putada, que a canción estaba guapa. Buah, sí, que pena. Pero a foto non era para tanto. No, a verdade é que non. A culpa foi da primeira persoa que se fixou na foto e non no temeta. Xa che digo, eu nin me fixara. Comezou un a dicir, quen é esa chavalita que chora na foto? E a publicación fíxose viral polos comentarios sobre a persoa que chora. Mira, Sabela deixa de chorar.
a chorar a cangas. 4 letras. Mátate e grábao. A min cheganme memes todos os días, utilizando a foto chorando. A xente, como ten tempo de inventar tantas cousas. Xa. Sabela como está? Non sei. Fai tempo que non a vexo. Deixou de vir a clase. Pero erades moi amigas. Sí, pero esta movida distanciou unha de todas. Xa. Un día chamoume a súa nai para ver se todo ia ben. E que lle dixeches? Que sí, eu que sei. Xa. Fíxose moi viral. Sí. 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 Entonces, normal que fago eu aquí. Fíxeme viral. Fíxeme viral. E non llo dixen a ninguén. Eu fíxeme viral. E eu non llo dixen a ninguén. Todo o mundo sabía quen era. Eu só quería que subesen que a canción era miña. Ninguén me chamaba polo meu nome. Mesmo nas clases eu sentía que os profesores non lle daban importancia. Eu non quería facerte dano, Sabela. Só quería unha foto chula para subila. Internet non esquece. Eu estaría aí para sempre. Eu penso que ao final a canción teulle igual a todo o mundo. Os 3000 likes e os milleiros de comentarios ían por Sabela. A xente é o peor. Sinto de verdade, borrei a foto, pero internet... Que non foi internet. Eu apaguei o móvil. Desconecteime. Deixei de ver as redes. O peor estaba ao meu carón. Ninguén saía a defenderme cando me insultaban. Seguían facéndome bromas e memes e sacándome fotos para facer máis stickers. Internet non ten a culpa. A xente é o peor de internet.